boas tardes. A ver, este Concello non celebra touradas, non promociona touradas e non destina fondos públicos tampouco para touradas, non o fixo nos últimos tempos que eu recordo e sigue sen facelo agora. Comparto un pouco a visión que mostraba o portavoz do BNG no sentido de que nos parece unha moción que está fora de contexto no Concello no que estamos, é dicir, en a situación no Concello que non promove este tipo de espectáculos. Ao mesmo tempo, vostede ten a sensibilidade do Grupo Socialista de Moaña respecto a este tema. Nos opinamos, como ben recollen vostedes, que é un espectáculo dantesco no que se expón ao animal en humillación ata chegar a morte. Non compartimos ese tipo de espectáculos, ao igual que tamén hai varias resolucións tanto da ONU como da UNESCO contrarias a considerar a tourada unha festa nacional, como parece que se recoñece en España. Nos parece, estamos en contra, xa te digo, en este Concello non se fai, tamén estamos en contra de que se destinen fondos públicos a este espectáculo, pero o Grupo Socialista, ao igual que vai nesta ocasión, nos últimos plenos non coincido moito, nesta ocasión vamos a coincidir con negar, vamos a absternos porque nos parece que está descontextualizada respecto ao Concello de Moaña.